Os alumnos de cuarto D imos vos a contar unha historia chea de misterio e emoción. Querido público, sen vos non sería posible o teatro. Vos sodes os que debedes velo e dilo todo. Polo tanto, pido vos silencio e atención. Esperamos que vos guste. Adiante con todos vos, Edelmiro II e o Dragón Gutiérrez. Ola a todos. Chámame Benito e son a máis alta autoridade do país de Fofa. Como? Do país de que? Fofa, o meu país, chámase Fofa. Non te gustaría falar do país de Fofa? Pois mire, non, nunca máis. Vaya, onde? Sempre igual. Ninguén oiu falar de Fofa. E claro, é un país tan pequeno que non aparece en ningún mapa. Será por iso se cadra que non ven ningún turista. E vostede é o rei de Fofa? Que? Fofa tan pequeno, nem sequera ten rei. Eu son o que máis manda en Fofa, pero son solamente un gato. Pero mire, precisamente agora andamos buscándole bizcoitos. Atención, atención! Por orde de don Benito, mandamais de Fofa polo momento, faise saber que o país necesita con urxencia dun rei de boa calidade e a poder ser envuelto de forma. Ofréceselle un bo soldo, trono de carballo e marfil a estrear, entradas para o cine todos os sábados, exíxelle boa presenza, coroa e manto propia experiencia no cargo similar. Ei, até aquí! Oia! Tete, quen anda por aí? Que foi tanto barullo? Son eu! É que acabo de ir ao pregón e veño correndo para ver se me contratan. Eu son rei! Vostede é rei. Pois a verdade non ten aspecto moi real, que digamos. É que estou sen traballo dende hai 6 anos. E claro, perdes a forma. Pero son rei, aseguro-llo. Rei diplomado. De veras? Mire, aquí tenéis un título perfectamente en regla. Deixa ver. Ah, pois sí, é vostede rei. Rei diplomado, ademais, efectivamente. Pero verá, nós creamos un rei alto e guapo, amplo de costas. Vostede, perdoe que yo diga, pero dixo nada de nada, O que se di, nada. Só sei, son maixiño e máis ben feo. Pero a cambio diso, que como dá a casualidade de que estou casado, polo mesmo prezo poden ter vostedes un rei e unha raíña. Felisa! Felisa! Ven que se presenta este home tan simpático. Aquí a miña dona Felisa. Felisa, este don Benito. Encantado, majestade. Moito gusto, Benito. Bueno, que lle parece o asunto? Sinceramente impresionado pola ventaxada oferta. 2 polo prezo dun. Iso cambia completamente as cousas. Entón, acéptenos. De acordo, queda vostede contratado como rei do país de Fofa. Estupendo! Moitas grazas! Por certo, cal é o seu nome? Chámome Edelmiro II. Edelmiro II! Caramba! Non será vostede fillo do famoso rei Edelmiro I? Pois non, señor. Meu pai chamábase Ramón e non era rei, senón equilibrista no circo Atlas. O que ocorre é que me chamo Edelmiro de nome e segundo de apelido. Edelmiro II. Comprende? Ai, vale. Pois nada, hombre. Reinará vostede con nome de Edelmiro II, que é un pouco moi apropiado. E así, daquela sinxela maneira, Edelmiro II converteuse en rei do país de Fofa. E para celebrar o acontecemento, decretouse en todo o reino un día de festa. Repartiron caramelos, chicles e globos. E todo o mundo amosouse moi contento de ter un rei novo e flamante.
mundo! Querido povo, cidades e cidadanos, fofos e fofas. Pero non me digas! Que ocorre? Por que se falan conmigo, Benito? É que os habitantes de Fofa non se chaman fofos, chamanse fofanos. Ai, vaya fallo. Que despiste ten. Perdón, quise dicir que os fofanos e fofanas. Ah, iso é outra cousa. A veña Felicia e eu queremos que Fofa sexa un país tranquilo e agradable. Poremos xardíns e parques cheos de árboles por todas partes. Procuraremos repensar o prezo das entradas do cine e do teatro. Tamén, a partir dese momento, podedes nos comunicar todos os vosos problemas, que nós faremos o posible por arranxalos. Rei, Delmiro, Majestade! Que ocorre, querido súbdito? Resulta que xa temos un problema moi grande. Como? Tan pronto? Tamén é mala sorte. E de que se trata? Tratas o dragón. Tendes que liberarnos do malvado dragón Utiel, que temos atemorizados desde fai 112 anos. Como? Un dragón? Pero oiga, Benito, cando ofreceuse un emprego, non se mencionou en ningún momento ese dragón. Non llo dixe. Seguramente esqueceuse. Pero o asunto non ten tanta importancia. Total, é un dragón de 7.000 kilos. 7.000 kilos? Sí, iso se non engordou últimamente. Pero case todo se vai no rabo e nos cornos. Cornos? Que ten cornos? Sí, ten 6 cornos. Ai, mamaciña, é seguro que botarme pola boca, como se vira. Moi poquinho, moi poquinho. Se queres demostrar que sois un rei, o primeiro que tedes que facer é librarnos do dragón. Iso, me puedo dar bola. Silencio, caramba. ¡Permiso! Telegrama urgente. Benito debe ausentarse por problemas técnicos. Temporalmente pasará a ocupar o seu cargo Benita. Bueno, como asunto ten tanta importancia, agora mesmo imos poñer mans á obra. Que veña o tesoreiro real. Diga, Majestade, Canto diñeiro hai nas arcas reais? unas 100 moedas de ouro, Majestade. Vanse utilizar para construir un novo campo de fútbol. Fútbol? Nada de fútbol. Desde hoxe queda abolido o fútbol en todo o país. O que queira xogar algo que sobre o parchizo as musainas. Esas 100 moedas imos a utilizar contra o dragón, que é moito máis importante. Pregoeiro! Diga, Majestade, Pregou agora mesmo que aquel que sexa capaz de acabar co terrible dragón sexa recompensado con 100 moedas de ouro. Envíe telegramas aos reinos máis achegados para que ali tamén se coñeza a nosa oferta. ao momento, Majestade. E así, en pouco tempo empezaron a chegar a fofos máis extravagantes personaxes, dispostos todos eles a acabar co terrible dragón e a levarse consigo as 100 moedas de ouro. Dice Delmiro, o recibidor do palacio está cheo de valientes cableiros ansios de estar con o dragón. Así, pois que vayan pasando seguindo a orde coa que chegaron. Que paso primeiro, que paso primeiro, que paso primeiro. A ver, o primeiro! Bos días a todos, querido rei Edelmiro, querida raíña, querido povo de Fofa. Teño a solución para o vosso problema, unha solución científica, radical e definitiva. Son o exterminador do reino veciño de Meca. E veño para ofrecerles o meu novo invento, a dragoira. A dragoeira? Que raios e centellas é iso? Como o seu nome indica, é unha ratoeira para dragóns. E que pensades? Cazar un dragón cunha ratoeira? Non me fadas a rir. Non unha ratoeira
normal, cabaleiro. É unha ratoeira xigante. Xigante. Agora mesmo ides vela. Caramba! Pois sí que é grande. Como funciona? É un mecanismo sofisticado e infalible. Neste lado colocas o cebo e cando o dragón vai disposto a collelo, das, que disparas automáticamente e atrapa o monstro. E que pensades poñer como cebo? Levo anos estudando ese problema e cheguei á conclusión do que mellor cebo que se pode pôr é un anazo de queixo. Queixo. Sí, queixo. Pero que é iso do queixo? Iso? Que o queixo? Pois o queixo é iso. Queixo. Non sabedes o que é o queixo? Non. Veredes, o queixo faise con leite. Leite. Pero que é o leite? Tampouco sabedes o que é o leite. Non. O leite dano as vacas. Vacas. Pero que son as vacas? Tampouco sabedes o que son as vacas. Tampouco. Isto sí que é un problema. Francamente non contaba con iso. Pero non perdamos a calma. Basta xa, Dragoeiro. Sinto, pero o vosso sistema é demasiado lento. Levaríamos demasiado tempo. Volvede cando teñáis perfeccionado o invento. Pero... Adeus. Bos días. Que pase o seguinte. Que pase o seguinte. que pasa o seguinte. A ver, o seguinte. Hola a todos, eu son Tiburcio de Trasnoz, o cabaleiro feroz. Esta é a miña espada dourada, este meu escudo ben duro, esta é a miña armadura escura. Con só estes tres instrumentos vou a enfrentarme a fera e veredes de que xeito liquido nun momento, é dicir, en menos de que canta un galo. Preparada a recompensa, querido rei Edelmiro, manexando a miña espada dourada, con Tiburcio basta e sobra. Que horror! É un guerreiro terrible, verdade? Os que son terribles son os seus besos. Na miña vida o invesos tan malos. Polo menos, parece máis rápido e eficaz que anterior. Basta xa de conversa, e de dicirme sentar de algo onde atoparei o dragón. É moi fácil. O dragón Gutiérrez vive nunha cova ás aforas cerca do muiño. Só unha última dúbida. Recoñecerei o dragón se lle boto a vista enriba, ai non queixer equivocarme e matar algún becerro. Non vos preocupedes por iso, Padre Tiburcio. Precisamente aquí temos unha foto tomada por un turista o pasado verán. Deixa ver... Que feo é! É horrible! Terrorífico! Espantoso! Horripilante! É moito máis grande do que eu pensaba. É enorme! Gigantesco! Descomunal! Tremebundo! Esos cornos tan afiados. Afiadísimos! Esas escamas tan gordas. Fortísimas! Pero Tiburcio, que vos ocorre? Parece que tendes medo. Medo, eu? O que debame pasar é que debame caer mal e morto. Iso é. Pobriño, queredes unha taza de macena? Xa que me ofrecedes, creo que teño o estómago un pouco revolto. Benita, acompaña este valente cabaleiro á cociña que toma macena e logo que se marche. Que pase o seguinte, que pase o seguinte, que pase o seguinte. A ver, o seguinte.
Non vos preocupedes. O farei. Quen sodes? Eu son a bruxa Matilde. Coidado, majestade! A bruxa Matilde está como unha cabra. Como? Está toda completamente chiflada. Contades, Matilde, como pensáis acabar co Hermón Gutiérrez? Teño un plan que non falla. Masia! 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 Masia? Sei un conxuro que converte os dragóns en ovellas. Caramba! Iso é unha boa solución. Sí, pero só hai un pequeno problema. De que se trata? De que como o dragón é tan grande, o conxuro ten que resultar moi potente, pero que moi potente. Temos que facelos todos a vez. Todos a vez. Sí, todos os habitantes de Fofa. E que temos que facer? Bastará con dicir char, les, tom e facer estes tres xestos a vez. Queredes? Sí! Ahora vamos. A de unha, a de dúas e a de tres. Charlesto, charlesto. Que vos pareceu, estupendo rei Edelmiro? Ai, vai! Ai, menuda! Que pasou aquí? Que pasa? Que en vez do dragón convertiches en ovella o meu esposo, o rei. Anda! Pois é verdade! Que divertido! Como? Aínda por riba vos parece divertido? Escoitádeme todos. Que cousa máis horrible aconteceu. Que ocorre, Benita? Estaba o cabaleiro de Tiburcio na cociña, tomando a taza de macela, cando de súpeto converteuse nunha ovella. Como? Eu tamén! Pero non só el, tamén a todos os cabaleiros que están agardando o seu turno. Isto xa é o colmo da risa! Facede que volvan todos ao seu estado normal ou arrancamos o pelo. Eu? Diso nada. Tendes que facelo vos. Nos. Claro, vos fixeches o conxuro e vos tendes que desfacelo. Bastará con dicir todo ao revés. Todo ao revés. Xa comprendo. Entón, haber que dicir tom, les, Char. claro, e os tres movimentos haberá que facelos na orden contraria. Atención, boys, a de unha, a de dúas e de tres. Tom, les, char, tom, les, char, tom, les, char. Quen son? Como me chamo? Que fogo catro patas? Pícame todo. Xa te explicarei máis tarde. Galas! Diga máis tarde. Colled a bruxa Matilde, quitadelle a súa variña máxica e fechada no calabozo para que non volva a gastar máis bromas pesadas. Un momento, majestade. E que lle den macarróns para xantar. Macarróns, non! Pois macarróns para almorzar, para xantar e para cear. Macarróns, non! Aborreces macarróns. Venga, venga! Macarrón, majestade. Rematemos con este incidente. Facede que paso seguinte. Majestade, xa non quedan máis voluntarios para acabar co dragón. Non é posible. Se o corredor estaba cheo fai un momento. É que cando a bruxa Matilde converteunos en ovellas, saíron todos cara aos campos a pastar. Vaya, isto é unha faena. Pois sinto que sí. Agora só queda unha solución. Cal? Enfrentaros vos mesmo ao dragón. Estás de broma, Benita? Convertiríame en puré. Que soñado. Pois sinto, pero teredes que deixar o trono. Haberá que contratar un rei máis valente. Home, agora que se estaba collendo cariño. Pregoeiro. Diga, Benita. Prega ahora mesmo os 4 ventos que necesitamos outro rei. Orden, Benita. Esperade. Se non hai outra solución, irei. Viva rei Elmiro!
É unha verdadeira honra teros aquí. Como? E vos estou aquí? Como pode ser? Pase, pase, como se estuvera na súa casa. Moitas grazas. Apetece unha limonada? Si, apetezme moito. Dígame, que lle trae por aquí? Pois bien, A que? de visita. E sempre que vai de visita, leva esa lanza tan gorda, esa espada tan afiada. Pois sí. Digo, non. É que se atopei cando viña cara aquí. Caramba! Esta limonada sí que está boa. Sí, moi rica, é receta da miña avó. Mentres o rei Edelmiro atopábase na cova do dragón, todo o pobo de Fofa estaba moi asustado esperando. Decididos todos eles a que o rei xa fora devorado polo dragón, decidiron atacar eles mesmos. ¡A por él! ¡Ando quieto todo o mundo! ¡Esposo meu! ¡Estás vivos! ¡Qué alegría! ¡Claro que estou vivo! ¡Estou perfectamente! Benita? Onde está Benita? Aquí, majestade. Oiga, Benita, que dixo que este dragón é malo? Se prepara a mellor limonada que probei ata agora. Que? É moi amable. Pero si é tan feo, é tan grande, é tan verde, e ten 6 cornos. Eu boto o lume pola boca. Bo, sí, é que? E non ten culpa de ser así. Cada un é como é. Pero dicirme, comeu unha vez alguén? Non. Mordemos o pisou? Non. Quemou a casa de algún de vos? Non. Entón, para que queredes acabar con él? En todas as historias os dragóns son malos e hai que matalos. Pois mentres eu, sexa rei de Fofa, o que me diga que hai que acabar con Gutiérrez, teño unha patada no cu tomando fora do país. Está claro? Sí, majestade. Tesoreiro, Aquí estou, majestade. Que desexa? como a letra de dragón rematou, declaro que no país de Fofa poidese de novo xogar ao fútbol e que se construa o novo estadio como estaba previsto. Desde ese mesmo día, todo o pobo de Fofa perdeu o llamado ao dragón e conviviron con el sen ningún problema. A bruxa Matilde saiu do calabozo e agora xa lle gustan os dragóns. Edelmiro sigue sendo unha boa persoa e Benita sigue aconsellando sabiamente a todos os habitantes de Fofa. O único que non lles gusta aos fofanos e as fofanas é que o seu país sexa tan pequeno que non apareza en ningún mapa. So in my feet, I feel that happen in my body. It drops.